es un resultado que realmente culmina todas las nuestras o cubre todas las nuestras expectativas y aspiraciones. Un respaldo suficiente, penso eu, para asegurar a gobernabilidade da institución. Quero falar ao longo desta semana e da semana próxima co alcalde Salinte, con Martiño Noriega e con todos os portavoces municipales. O objetivo desas conversacións, no caso de Martiño Noriega, é fundamentalmente preparar un traspaso de poderes dentro da máis absoluta normalidade institucional, como debe ser. Desde logo, pola nosa parte, así o imos a facer e estou seguro que pola súa tamén haberá unha plena colaboración para facilitar esa labor de traspaso. Pero tamén quero aproveitar esa oportunidade para falar con todos os voceiros municipales, tanto con Agustín Hernández, como con Martiño Noriega, como con Goretti San Martín. Queremos gobernar en solitario. Pois non é exactamente eso. Queremos falar con todos os grupos, queremos incorporar os proxectos da cidade a todos os grupos que poidamos. Entendemos que o Partido Popular vai asumir a súa función de liderar a oposición, nos parece natural, pero iso non quita para que non poidamos definir co Partido Popular moitos espacios de coincidencia. Coa Xunta de Galicia queremos lealtade institucional e respeto mutuo. Eu dixen un día que non sei quen me preguntou, e o volvo a repetir hoxe, o día 15 de xunio, as tres primeiras entrevistas que vou a pedir van ser co presidente da Xunta, co rector da Universidade e co arzobispo de Santiago. Logo tamén as pedirei cos ministros do Goberno de España, co delegado do Goberno, co presidente e co presidente do Goberno de España, coa súa majestade o rei, pedirei con todo o mundo. Veño á Alcaldía de Santiago, ou espero chegar, para servir aos cidadanos de Santiago. Non hai ningún outro plan, ni ningún outro proxecto. E, por certo, para ser o alcalde de todos os cidadanos de Santiago. O dixen unha vez aquí que eu era o candidato do Partido Socialista, pero que eu quería ser o alcalde de todos os cidadanos de Santiago. Votaran o que votaran, tuveran a ideoloxía que tuveran, tuveran as convicións religiosas que tuveran, foran da orientación que foran.